Sashe, podríamos decir que un goberno absolutamente insolvente, porque un goberno que sitúa a o noso país nunha terrible herdanza que van ter que pagar as xeracións subsiguintes, digo en termos tamén políticos, dende logo sí que unha herdanza, digamos, que maldita. Un goberno que compromete ao seu país, como se acaba de publicar respecto dos datos que temos, no 2014, nun total de 9.961 millóns de euros, ubicándose no 18% do PIB, pois é un goberno de calquera calificativo menos, digamos, que insolvente. É un mal xestor, é un goberno que, insisto, na empresa privada sería directamente obxecto dun despedimento por parte da mesma. Dicimos, ademais, que dende que chega ao goberno o señor Feijó, pois efectivamente se atopa con unha débeda que era de 3.954 millóns de euros en Galicia, no acumulado histórico, porque dende anos atrás, como saben, pois a contracción de débeda dende, por exemplo, 2000 ata ese ano, pois é, digamos, que bastante sensata. No 2000, 3.072 millóns de euros, ata chegar, como dixen, no 2009, a 3.954 millóns de euros. É dicir, que no acumulado histórico, digamos, que a débeda pública se atopaba pois, nunhos niveis normais. O que é certo é que, en canto chega o goberno do Partido Popular, emprendemos un disparo masivo que casi se atopa pois perto de duplicar seguro e algo máis que duplicar a débeda pública que temos contraída no noso país. Na actualidade, como saben, a débeda pública compromete o 18% do PIB, nada máis e nada menos, e mesmo compartimos con a Comunidade Autónoma de Extremadura ese ranking de endebedamento masivo, compartindo ese mesmo espacio de compromiso do 18% do PIB. Estamos exactamente no noveno posto, segundo os datos que reflicten en termos de PIB no Banco de España, non? É certo que me dirán, non? Que hai outras autonomías con menor compromiso, pero podo decirles efectivamente que a orde é Madrid, País Vasco, suma e sigue ata o noveno lugar das 17 na que nos atopamos. Pero o máis grave é que a pregunta que se fai a Alternativa Galega de Esquerda con esa xestión que fan respecto da débeda e dos xuros que estamos pagando permanentemente e esos adiantos de débeda que temos xa denunciado, por exemplo, o abono do compromiso máximo dos orzamentos do ano pasado nun trimestre que non atopamos todavía explicación por parte do Partido Popular, evidentemente o que nos está indicando é que estamos diante dun goberno que fai negocio coa propia débeda para satisfacer os intereses da banca, sin lugar a dúbidas. Non ten outra explicación. E non ten outra explicación porque a débeda, e non queremos xa reabrir o debate que hai nese ano sobre o que é a débeda ou debe ser a débeda, dende logo, no caso galego, non está sendo emprendida para investir servizos públicos, digamos, falemos claro, ou infraestructuras materiais que reproduzan servizos públicos. Témolo claro, ou así o teñen claro, os centos e miles de galegos e galegas que están protestando xustamente por esa función contracíclica que propicia o Partido Popular en Galicia. Efectivamente, o argumentario que verteu os asesores do Partido Popular era que estábamos diante dun incremento coxuntural da débeda. O problema é que agora xa temos os datos do peche do exercicio 2014, que veñen que traen causa 2013, e non estamos diante dun crecemento coxuntural da débeda. Estamos diante dun endebedamento masivo, masivo do noso país, que vai impedir ou vai comprometer, insisto, as xeracións futuras. Por eso, sin lugar a dúbidas, este grupo parlamentar vuelve a insistir en que aquí instamos a realización dunha auditoría independente, para coñecer exactamente cal é o ciclo de endebedamento público que xurde dende que chega Alberto Núñez Feijó á Xunta de Galicia ata os últimos datos que temos do ano 2014. Tamén quero aproveitar para lembrar que a soberbia en termos políticos da presidencia da Xunta de Galicia e ata hai pouco da señora Muñoz saíulle bastante cara aos galegos e as galegas, tan cara como que, como
o que dixo o señor ministro de Economía, que chegou a afirmar que a friolera de non ter entrado no FLA por esa cuestión estética de que entrar no FLA era entrar no malditismo da insolvencia tributaria na que está Galicia de facto, efectivamente supuña para Galicia máis de 200 millóns de euros. Montoro dixit, non o dixo esta voceira nin Alternativa Galega de Esquerda, nin o di os grupos malditos da oposición, dixo o señor Montoro. Tamén é certo que pola pasiva tiveron que rectificar e, efectivamente, pola pasiva, ao final, se nos dá a razón e vense abocados a mudar as súas políticas. Con todo e con eso, o que pedimos é o pronunciamento favorable desta comisión para que non haberá incomintes, supoñemos nos, contratan auditorías todos os días. Pois fíxese, para Repsol, a BDO, non? Auditoría imputada na macrocausa de Pescanova, non? Ademais, negociado sin publicidade, pois non haberá problema para licitar unha auditoría para que podamos coñecer os galegos e as galegas cale a realidade do endebedamento, da cadena de endebedamento do noso país. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Díaz. Señor Jorquera.